Nego todo, quero dicir, non é certo que levemos 15 anos de inactividade, para nada, levamos moito tempo tramitando co Concello de Vigo o plan parcial, conseguimos aprobar ese plan parcial, conseguimos aprobar os proxectos de urbanizacións, de feito, unha das modificacións normativa que levamos precisamente nesa legislatura para intentar agilizar os trámites, esa figura que acabo de comentar, esos proxectos de interese autonómico o local, a competencia pasa a residir, por así decirlo, na comunidade autónoma. Agora queremos agilizar, que non se demoren tanta burocracia que sabemos que existe tamén a nivel nacional, porque estamos a falar dunha normativa estatal, pero en Vigo temos feito moito tamén a marxa de Navia, temos construído vivendas en Cambeses, temos construído vivendas en Roteas, temos construído vivendas no ámbito que se denomina Chantada, non é só Navia, e por suposto sempre estivemos traballando. É certo que agora xeramos un maior impulso con este compromiso que temos de legislatura, e porque tamén a demanda que existe hoxe en día de vivenda non é a que existía tan pouco tempo atrás. Nunca deixamos de traballar dende o Instituto Galego de Vivenda Solo e dende a Xunta de Galicia. Levamos 15 anos de percorrido moi longo, pero por suposto agora temos esta forte aposta.